Bueno, pois seguimos pendentes. A ver, hoxe diredes, é un día importante. Hai algún fito histórico que celebrar? Pois a verdade é que non. Eu estou tenso, Normal que estés tenso, normal. Porque, a ver, sabedes que a min encantan as flores. E digo, sempre é un bon momento para regalar flores. E hoxe trouxen estas, Espiño, este ramo é para ti. Pero, por suposto que sí. Porque sí. Porque sí. Porque digo, pois mira, para facer máis levadeira a tarde. Mira, de por aí, ten todo mira que tipo. cousa bonita. As blancas encantan, as laranxas. Son naturais, Compráchelo nunha florería. Home, por Porque suposto. tivaste sempre o de verdade, o de calidade. Pero na florería de debaixo da miña casa, ademais, comercio local. Sabes por que cho digo? Agradecese porque hai unha polémica tremenda co tema das flores, Por qué? Xa sabedes que hoxe en día podemos atopar, vas a gasolinera, hai flores a vender. Nos bazares, por suposto, vas ao supermercado, en algúns deles tamén hai, ata nos estancos. E claro, por eso cho dicía, Rocío, as floristas profesionais, como Mari Carmen, que levan ata 40 anos traballando, falan dunha competencia desleal que as deixa, pero con moitísimas perdas, mirade por aí. Estamos vendo que cada vez hai máis negocios que venden flores, pero sen ser especializados en flores, sen ser florerías como esta, non? Isto afecta vos, o vosso negocio? Algo sí afecta, claro, a ver, non ten nada que ver con oso, porque verdadeiramente son buqués que fan así, que debe ser unha empresa que ven e fai buqués. Unha empresa que se dedica a isto, nos trae todas as flores, a variedad que temos, e eles as que non vendemos nos las recollen. Non son, por exemplo, que aquí pode vir un cliente e coller un ramo, e un ramo aquí vai con, a ver, con gusto, para iso nós temos uns cursos, iso temos unha formación para saber montar un ramo, aí neses sitios as deixan ali tiradas e ali quedan, pero bueno, é o que hai. Levades moito tempo ofrecendo flores na gasolineira ou é algo recente? No, xa levamos por lo menos uns 3 anos. Isto cada vez vai a máis, porque na gasolinera que hai indo hacia o Milladoiro, antes non había, e agora xa as ten tamén. Compraches algunha vez flores en gasolineira, ou en, o mellor, nun bazar, ou en floristería? Floristería. Sempre floristería? Sí, comprei flores en gasolineira. Sí, iso porque é polo prezo, ou é porque che saca dun apuro, ou por qué? Pola comodidade. Hola, que tal, moi boas? Mira, non sei se ti algunha vez compraches flores en gasolineira. Teño comprado unha vez, sí. En serio? Sí. Por qué? É polo prezo, é pola oportunidade de que estás aquí repostando, por que motivo? Exactamente, porque chegas e ves, pois sí. Algúna vez sí, porque non compraches nada e ves ao sitio a buscar o xustiño. Ao pasar pola gasolinera ve a oportunidade ou a necesidade de levar unhas flores para adornar a súa casa ou para regalar pois a algún familiar ou a calquera outra persona. E aproveita que está aquí, xa non ten que parar en outro sitio, sí. Pero compras máis en gasolineira ou nunha florería? Non, eu prefiro a mellor florería. Pero isto é unha oportunidade, esquecinme, vou sair do paso. Sair do paso, Tome exactamente. esa idea. Máis dunha vez, máis de 2 veces? No, unha vez solo hai un ramiño seco. Eu son de floristería. Sí, xente das florerías non está moi contenta, Fala incluso de competencia desleal, non lle gusta que se vendan flores en sitios que non son florerías como gasolineiras ou outros tipos de quioscos ou outras tendas. Son momentos puntuales que ves a facer a cargar gasolina, a facer unha compra e colles unhas flores. Algo fastidia, porque o que leva, por exemplo, un ramo ali non cho leva aquí. E nós, a ver, nós temos un costo, que temos un local, temos empleados, algo sempre che afecta, porque o que leva ali non leva aquí. Eu tamén digo que non debía de haber gasolineiras low cost, verdad? Entonces, mira, cada quen busca a súa vida por donde pode.